O presidente da Asociación de Empresarios de Ribeira vén de presentar a campaña Nadal Solidario, Nadal para Todos e Todas. O funcionamento desta campaña é o seguinte: todos os comercios, hosteleiros ou empresas de Ribeira que estén interesados en participar teñen que doar alimentos, roupa, xoguetes ou calquera achega económica voluntaria destinada ao reparto entre as familias necesitadas do municipio, a través das ONGs locais e que o seu ámbito de actuación sexa no municipio de Ribeira e que irán sumarse a esta campaña. Posta en marcha desta campaña de Navidad potenciada pola presencia da pista de xeo aquí no Concello. No? Creemos que, sin duda, vai a facer que a actividade comercial e económica desta cidade pois, se vexa favorecida. Con respecto á pista de xeo, teño que destacar e agradecer o empeño e a gran implicación do Concello. A encargada da xestión e reparto da recaudación económica en especie será a propia Asociación de Empresarios de Ribeira, polo que as ONGs interesadas deberán poñerse en contacto con esta entidade a través do teléfono 981-873-719. A campaña será dende o 15 de decembro ata o 5 de xaneiro do vindeiro ano, e o reparto da recaudación poderá realizarse a posteriori ou durante a propia campaña, facilitando os datos referentes á mesma durante o mes de xaneiro de 2015 e unha vez rematada. O Concello de Ribeira, xunto á Asociación, realiza difusión e publicidade desta campaña.